O Chantada B levouse o trofeo Icos este luns ante o Club Deportivo Lugo Xuvenil no Sangoñedo. Os de Juan estiveron seguros en defensa e acertados cara ao gol, o que quedou reflectido no 3-1 do marcador final. O adestrador amósase satisfeito co rendemento do equipo no seu segundo amistoso. O equipo respondeu bastante ben neste segundo amistoso. A parte era un día un poquinho complicado despois de tantos días de festas, sempre a xente está un poquinho máis cansada. Pero bueno, a verdade que a lectura do partido é moi positiva, ainda que tivemos erros e cousas por corrixir, eu creo que demos boa imaxe e reflexouse na victoria. O filial da S de Chantada estivo ben en todas as fases do encontro. Comezaron marcando e cando se chegou o rival sentenciaron co terceiro gol. Quizás eles tiveron máis posesión de balón, nos fixemos un traballo defensivo moi bo, estivemos moi ben colocadiños e despois en ataque creo que tivemos bastante criterio nas nosas opcións e definimoslas bastante ben. Chegamos ao descanso con 2-0, recortaron distancias ao principio da segunda metade e despois fixemos o 3-1 que sería definitivo. O partido dos chantadinos ante un equipo de xoves promesas do fútbol provincial que xogan en división de honra. Un test do que se poden sacar boas conclusións. O rival era, ademais de atractivo, era un equipo forte, que era o que buscábamos tamén para este segundo amistoso. Era un equipo de nivel, que nos exixiu moito, co cal foi unha proba que nos valeu de moito para seguirnos preparando ante o comezo de Liga dentro de 2 semanas. Esta fin de semana os de Juan desprázanse ata a Golada para enfrontarse novamente a un equipo difícil, xa que os pontevedreses son de primeira autonómica. O encontro comezará ás 6:30 do sábado. Vai ser de novo unha proba máis dura e ademais vai ser o único partido que xogamos fora da casa, en pretempada, co cal para pechar os amigables vai ser un partido duro.